Señor Director Xeral de Patrimonio Cultural, señor Subdirector Xeral, señor Diputado Provincial, señoras concelleiras e señores concelleiros, señores membros do Padroado Monte Trega, outras autoridades, señor Crecente, membros do equipo redactor, señoras e señores. Presentamos hoxe aquí, na Casa dos Alonsos, o Plan Director da Península do Trega. É unha bonita casualidade que coincida a súa presentación no ano en que se celebra o centenario da Sociedade de Promonte e que ademais o acto se faga neste edificio. A Promonte é cousa fundamentalmente dos indianos e esta é tamén unha casa indiana. Seguramente non estaríamos a falar deste plan director se non fora porque hai 100 anos un conxunto de entusiastas guardeses empezaron a poñer en valor un monte, o Trega, que hoxe é un dos iconos de Galicia. O noso agradecemento para eles e para todos aqueles integrantes dende a súa creación nos 90 do Padroado Monte Trega que rixe os seus destinos, ás veces con moitas dificultades dada a carencia ata hoxe dunha folla de ruta. Sen a Promonte e sen o Padroado as cousas non serían iguais. Pero a pesar dos esforzos de uns e de outros, as comunidades de Montes de Camposancos e da Guarda e de outras institucións e particulares que teñen intereses no monte, o que todos temos constatado é que o Monte Trega, lugar visitadísimo, ten perdido tirón. Refírome, por exemplo, a falta de excavacións e consolidacións nestes últimos tempos. Todos sabemos que o castro está excavado nunha pequena parte que seguro despois cuantifica o equipo redactor. Pois ben, dende o ano 88 ou 89, non podo precisalo, non se fixo unha campaña de excavacións. 24 anos sen facer nada, que non é pouco. Refírome tamén ao tirón bibliográfico ou de publicacións. No ámbito dos libros de texto, por exemplo, a pesar de ser aínda moi importante, xa non é o Trega a referencia que foi noutrora. Outros castros, penso que de menor importancia, tomaron unha certa dianteira. Na sociedade guardesa, nos seus representantes públicos, naceu hai anos unha demanda. A Xunta de Galicia tiña que tentar devolverle ao Trega o que dende sempre foi seu. Facíase necesario que se redactara un documento, un plan que determinara que facer para poñer en valor, en todo o seu valor, o monte. Isto tomou concreción cando Mario Crecente gana o concurso para redactar o plan director da Península do Trega e cun equipo moi cualificado elabora o documento que todos imos a continuación a coñecer nas súas liñas mestras. De entre todo o equipo, permítanme que faga referencia a un ilustre guardés, Hermelindo Portela Silva. Este documento, este plan, propón unha serie de medidas que necesariamente van devolverle ao Trega toda a súa importancia. Lástima que cheguen nos momentos de crise económica, crise que golpea tamén e de que xeito, como ben sabe o director xeral, o mundo da cultura. En calquera caso, e aí radica a importancia do documento, acabouse a política de parches que durante moito tempo houbo que aplicar por carecer da directriz básica. Quede claro, en todo caso, que o que se ten feito nos derradeiros anos ten contado sempre coa supervisión e o informe favorable de patrimonio. Só me resta agradecer ao director xeral e a Mario Crecente por facer posible o plan director e por presentalo aquí, aínda que, falando con absoluta sinceridade, non cabía outra. Benvidos todos ao acto, gracias pola vosa asistencia e atención. Deixolles con José Manuel Rei Pichel, director xeral de Patrimonio Cultural. Gracias. No mes de maio de 2012, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria presentou na Deputación de Pontevedra o Plan Director da Península de Monte de Santa Trega. É un acto importante, entendemos, e desde ali, como manifestamos públicamente, cumplimos a palabra de presentarlo aquí ante os cidadáns de A Guarda coa presidencia do señor alcalde. Na resolución de 2 de agosto de 2012, tamén promesa feita naquel momento,
a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural aprobou o Plan Director. Importante documento, como dixo o señor alcalde. O Monte de Santa Trega, espazo protegido polo seu valor patrimonial desde o ano 1931, é un fito de forte e consolidado recoñecemento simbólico e identitario non só no concello da Guarda, senón no senlleiro arco xeográfico no que se enmarca, presidindo a desembocadura do río Miño na provincia de Pontevedra e, sin dúbida, en toda Galicia. As súas características xeográficas, históricas e culturais, caracterizadas pola confluencia de salientables valores culturais e paisaxísticos, o fan único e o inscriben con fondura do seu novo patrimonio emocional de todas as galegas e galegos e de todos aqueles que nos visitan e a él se achegan. A súa situación na fronteira administrativa, que non cultural, co norte de Portugal, e o seu significado como fito xeográfico referencial visual no lugar no que o río Miño se funde co Océano Atlántico, fan del un ben único. A súa consideración como un dos destinos turísticos culturais de Galicia máis senlleiro, xa que ocupa o segundo lugar respecto á atracción de visitantes en toda Galicia con respecto á Catedral de Santiago, reforzan a súa importancia e xustifican a necesidade dunha tutela e xestión adecuadas. A oportunidade que supón o desenvolvemento actual de novas figuras patrimoniais no ámbito dos chamados patrimonios emerxentes, entre os que a paisaxe da cultura, importante concepto, e a visión territorial do patrimonio cultural, tamén importante concepto, cada vez cobran máis pulo. Abre un novo camiño á investigación, ao entendemento e á interpretación integrada do seu significado e valor referencial. Son todas elas razóns suficientes e fortemente fundadas para xustificar o esforzo da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria vén de facer rematando a redacción do Plan Director da Península de Monte de Santa Trega, documento extraordinariamente pedagóxico, aparte de científico e didáctico para os cidadáns galegos. Conforme o encargo que se fixo no seu momento, o plano director estructúrase en tres elementos, en tres ámbitos referenciales importantes. Primeiro, o ámbito do coñecemento, a través do análisis e da descripción pormenorizada do lugar, dos seus valores culturais, recursos e elementos e axentes discordantes e dos fondos documentais, complétase unha visión integradora que con valor científico e técnico recompila un corpo documental importante, así o entendo, único na historia do Monte Trega, que a partir deste momento pode ser destinado ás funcións de protección, divulgación e concienciación cidadá. Segundo punto, a diagnosis do estado de conservación, no seu sentido máis amplio, atendendo aos impactos e as interferencias que o deturpan, non só no eido cultural, senón a escala da paisaxe, do territorio e do desenvolvemento social, económico e turístico. Analizarse neste espléndido traballo as cuestións relacionadas coa xestión do recurso, importantísimo, e a súa potenciación e desenvolvemento por medio do seu manexo acaído e sostible, perseguindo a valorización das súas potencialidades e do recurso que supón o patrimonio cultural construído e o intangible, o inmaterial. Tercer punto importante, a intervención. A intervención que se propón, deseñándoa sobre esta base, dividíndoa en distintas liñas de actuación organizadas por ámbitos, necesidades e urxencia, así como por áreas de investigación e áreas de coñecemento e xestión. Xestión urbanística, xestión medioambiental, xestión patrimonial e outras. Chegando paralelo a desenvolver as distintas propostas constructivas e arquitectónicas, entendo que é interesante, pero xa moi definidas a nivel de anteproxecto e estudando as ferramentas xurídicas e administrativas adecuadas para leválas adiante. Todo este traballo foi realizado por un equipo multidisciplinar, como dixo o señor alcalde, gañador dun concurso público convocado para estes efectos no ano 2008, dirixido polo arquitecto don Juan Mario Crecente Maseda, formado por máis de 20 profesionales, científicos e profesores de amplia experiencia, entre os que figuran arqueólogos, arquitectos,
arquitectos, enxeñeiros, biólogos, etnógrafos, historiadores, restauradores, técnicos en turismo e en xestión cultural, xeógrafos e licenciados en Dereito, que realizaron un traballo interdisciplinar que se resume nos documentos do Plan Director. Señor alcalde, que ao final lle entregarei o documento, se me permite. O Plan Director estructurados en 11 capítulos que reúnen entre todos eles 78 tomos que conteñen documentación metodolóxica, o compendio da planimetría histórica, o resultado dos baleirados documentais e das prospeccións patrimoniales nos correspondentes inventarios patrimoniales de bens arqueolóxicos, arquitectónicos e inmateriais, de recursos turísticos e do patrimonio documental. Elaborouse unha completísima planimetría de análisis, diagnoses e síntesis e con esta base a proposta de delimitación de ben patrimonial e da paisaxe cultural. Reúnese no capítulo correspondente ao Plan de Investigación, Diagnosis e Conservación a historia do monte, o estado da cuestión e diagnosis do patrimonio arqueolóxico, as festas, as infraestructuras e os planos de acceso, sinalización, musealización e difusión cultural. Completa o Plan Director o estudio sobre o plan de xestión, as propostas de actuación con especial atención á posta en valor de Monte Trega, a conservación do seu patrimonio cultural e a potenciación da paisaxe cultural e dos recursos turísticos e culturales. O Plan Director desenvolve, en fin, con diferentes niveis de profundidade, unhas 30 intervencións. O importe destas actuacións en conxunto acércase aos 19 millóns de euros. O Plan Director que estas actuacións propón poden ser promovidas e financiadas por distintas institucións, e quero recalcar estes temas, de forma illada ou conxuntamente. Entre estas están as administracións competentes en patrimonio cultural, en turismo, a Diputación Provincial, o Concello de A Guarda, o Padroado Monte Santa Tegra, as empresas privadas propietarias das antenas e instalacións de comunicación existentes no monte, distintas consellerías e departamentos administrativos da Xunta de Galicia con competencias e intereses na zona, as comunidades veciñais propietarias dos montes en Mancomún, o Padroado Monte Santa Trega, a Diócese de Vigo e a Irmandade Clamor, Agader, etc., e outras que teñan interés. Reunindo así, é importante, as administracións públicas competentes e aos propietarios e axentes con responsabilidades e intereses no Monte Santa Trega, desenvolvendo así as competencias, obrigas e interese en relación coas súas propiedades e responsabilidades e desenvolvendo as competencias que lles son propias. Dende a Consellería de Cultura, unha vez aprobado o Plan Director, trataremos de levar adiante, e no marco económico complexo en que estamos, os traballos necesarios para iniciar aqueles traballos dirixidos á conservación, consolidación e ampliar a investigación do conxunto extraordinario arqueolóxico, como manifestou o alcalde, e aquelas actuacións relacionadas coa tutela e protección do patrimonio cultural. Lóxicamente, e recalco tamén elo, a Consellería de Cultura e desta Dirección Xeral levaránse adiante en función dos límites e criterios de investimento público que permitan e determinen as disposicións orzamentarias. Porén, estimamos que avanzar na definición e redacción de documentos técnicos, na realización de traballos de investigación importantísimos e a ampliación do coñecemento dos valores culturais e no asesoramento técnico tamén de especial relevancia, cuestións imprescindibles todas elas para o apoio das iniciativas públicas e privadas que citei anteriormente, supón un pulo necesario para a captación e consolidación de investimentos públicos e privados. Esta Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, coa redacción e a aprobación deste documento, como dixen ao principio, o pasado día 2 de agosto, pon ao servicio e disposición de todas as administracións, a disposición do Concello, axentes e propietarios, a ferramenta técnica necesaria, que o señor alcalde tamén recalcou, para desenvolver de forma acaída dos valores culturais e sustentable as actuacións que permitan o transcurso dos próximos anos seguindo un concepto integrador
o desenvolvemento sustentable deste lugar único e senlleiro, oportunidade que constitúe un reto público, un reto técnico e un reto social e unha nova oportunidade para a revalorización deste patrimonio común a través dunha xestión territorial integrada. Moitas gracias a todos vostedes. Permitidme, antes de nada, saudar a quen manda aquí. Quen manda aquí está aí fora. Si salides a esa plaza e mirades para arriba, vos que estades aquí todos os días vedela, nos non, está o Trega. El é para quen traballamos. Intentaremos que o que vos contamos hoxe teña algo que ver co futuro dele e sirva para ele. Ese é o índice do traballo. O traballo é un traballo moi extenso, como decíamos antes, con moitas perspectivas, moi longo de contar. Nos vamos a traer aquí un resumen dese traballo. É un resumen dese traballo facendo seguramente máis fincapé nesta vez nas propostas e nas ideas que traemos que na diagnose ou que no análise, partindo da base de que estades aquí e tedes seguramente, en algunos casos, máis información que a nos tamén. Pero antes de nada, quixera facer unha reflexión histórica porque o plan non é unha aparición. Sobre o Trega levase traballando moitísimos anos. Aquí se fixo referencia a Promonte, a mí hubiera gustado que isto fora o día 29 de setembro, e non hoxe, pero bueno, estamos no ano, estamos no momento. E no momento na que a Promonte estaba na súa máxima expansión, o Trega era o que van a ver agora. Esta película que descubrimos traballando no Trega, no arquivo do CEGAI na Coruña, o arquivo da imaxe de Galicia, esta película levan a cabo as distintas deputacións provinciais de Galicia para participar na Exposición Universal de Sevilla do ano 29. Esa película, encargada a Luis Gil, ten como idea transmitir os maiores valores de cada provincia. E unha dos apartados que máis dura, despois de Santiago de Compostela, é o que se dedica ao Trega e á Guarda. Aquí están vendo a situación do monte no ano 28, con un rudimentario sistema de cámaras que os técnicos que están aquí seguramente valorarán máis que a nós. Aí estades vendo o Facho, a situación do Facho. Agora vades a ver o Porto, seguramente o espacio no que máis diferencias atoparíamos coa actualidade, da situación breve do Porto, a situación actual, e tamén o casco vello da Vila, que estades a ver neste ámbito. Dentro dun poquinho aparecerá á dereita o campo de fútbol do Trega e a expansión cara á estrada de Tui. Bueno, esa era a imaxe que se contaba no momento no que xa Promonte estaba a editar os primeiros catálogos, as primeiras postais, os primeiros folletos, no que estaba a desenvolver a súa labor. E tamén a época na que o Trega ten outra emisora importante. Traigo para Xavier, o concelleiro, o libro de Nova York de Ruth Matilde Anderson. Chama a atención que neste libro, seguramente, outro dos elementos destacados volve a ser o Monte Santa Trega, cunha descripción da festa, coas sensacións que viviu a fotógrafa, as fotos que fixo, a relación que tuvo coa xente, etc. É dicir, temos no ano 28 por dous mecanismos, o mecanismo do vídeo, o mecanismo do libro da Fundación de Arts Milton Huntington, da Hispanic Society de Nova York, outra vez a presencia do Trega. Como ben decía o alcalde nunha conversa cerca da súa casa natal, un verán, cal era o problema fundamental do Trega? Era esa pérdida de valor, esa competencia cada día máis estresante entre distintos destinos, entre distintos elementos, e por que se chega a esa pérdida de valor cando estábamos partindo dun dos elementos castrexos máis importantes. Non sei se coñecen o señor que pasea, se son capaces de decirnos quen é, agradeceríamos yo moito. Verán tamén dentro do momento uns turistas acompañados dun guía local explicándoles os restos de edificación. Calquera identificación será de gran valor. Seguiríamos coa Guarda, coa subida, etc. Pero para ir rápido, poder contarlles todo o que temos que contar, que sepan que existe esa película, que poden disfrutar dela, e que é unha das pezas sobre as que traballamos neste traballo que nos abriu portas tamén para outros. Outro deses antecedentes moi importantes e que non nos pode acompañar aquí é outro plan que se fixo sobre o Trega, dirixido polo equipo de César Portela no ano 86. Para nós era moi importante que César estuvera involucrado aquí para saber que podíamos aprender das propostas do ano 86, que poderíamos incorporar, que cousas fallaron, e telo en conta de cara ao futuro, de cara á súa viabilidade, de cara a ver a evolución do monte e do seu entorno. Servía tamén para coordinar a intervención proposta que se fai para o Trega co outro gran fito paisaxístico de Galicia, que é Fisterra, que presentamos
na Cidade da Cultura pasada semana, fai 2 semanas, e presentaremos en Fisterra a vindeira semana, me parece. Entón, a relación co traballo que se fixo no ano 86 foi moi importante para nós, e contar coa perspectiva de César, de parte da xente que traballou con el, así o era. Por resumir os recursos, e non contarlle a vostedes de todo o que xogamos, pero de que xa non será for facer memoria, lembrar as condicións xeográficas en canto a superficie, a posición xeográfica, os valores naturais, os valores patrimoniais, como unha das primeiras declaracións de Galicia en canto a Citania, en canto ao museo, os outros patrimonios moi extensos, esa línea que ven aí, que acaba en lendario, acaba porque acaba de diapositiva. Poderíamos ir incorporando outros elementos de valorización. No ámbito social, determinante a Sociedade Promonte o seu papel na difusión do monte na súa intervención, as comunidades de montes, a cidade local menor de Camposancos, e no ámbito turístico un resumen, estes son datos de 2011, do estado da oferta turística neste territorio. Como resumen das enquisas, fixéronse 2 distintas enquisas no monte, unha no Brao e outra en Semana Santa, que é o que valoraba a xente que nos visita, pois, como poden supoñer, 66% paisaxe, non castro, 66% paisaxe, e un 20% o castro. E que o que non lles gustaba abrumadoramente as antenas. Despois hai outros elementos de distinta dimensión, pero ven que o impacto das instalacións é seguramente o que maior se percibe. Os visitantes, volveremos a falar sobre isto desde 2 puntos de vista. Ven unha curva ascendente, coincidente coa Xacobeos, e unha paulatina baixada que ven a colación, como decía antes o alcalde, desa perda de valor. Ainda así estamos falando de números moi importantes, moi importantes. E por último, unha breve imaxe sobre a estacionalidade. Concentramos os visitantes de forma moi importante en agosto, cando pensamos que ese é un dos problemas que xeneran maiores impactos e que habría que manexar de cara á xestión futura. Pero quixera, antes de seguir, dar unha pincelada de 3 elementos fundamentais de análisis do monte, e a primeira ten que ver coas referencias históricas, e pedirei a palabra, por favor, Hermelindo Portela, se nos podes dar unha breve presentación dos valores históricos do monte. El Tecla es un monumento natural profundamente humanizado, es decir, largamente enraizado en la historia. La historia que se muestra en primer lugar en la magnífica Citania, de la que se hablará enseguida. Pero no solo esa historia. Hay mucha historia asociada al monte tras el abandono del castro antiguo. En el plan director se ha querido incorporar esa historia y tenerla en cuenta como un elemento importante de valoración. Me he encargado del estudio de la historia que transcurre entre el siglo V y el siglo XVIII. Y lo he hecho teniendo en cuenta un doble hilo conductor: la historia que el monte guarda, que el monte atesora, y la historia que el monte contempla. La historia que atesora el Tecla es muy rica. Es la historia, en primer lugar, de sí mismo, es decir, del monte como hito paisajístico. Un portulano elaborado en Pisa en el siglo XII menciona al Tecla, le llama el monte Taurón, es decir, el monte de Toronio, y lo menciona como un elemento orientador de la navegación. Y efectivamente el perfil del monte desde el Tecla, lo pueden ver en ese mapa, es inconfundible, aislado, su doble cumbre es perfectamente clara. Está mencionado en un portulano italiano de los más antiguos de Europa. Y después de eso, la larga tradición cartográfica del Tecla en la época medieval y en la época moderna. La historia inmediata del Tecla después del abandono del castro se ha podido vislumbrar muy recientemente en Sá, en una excavación arqueológica hecha hace poco tiempo. Ahí aparece una tumba cristiana de los primeros siglos, del siglo V, del siglo VI, el momento de la cristianización. Y de ahí arranca una línea de historia riquísima del Tecla, el Tecla como centro de culto cristiano, como centro articulador del culto en el entorno inmediato. La hermandad del clamor, la romería de Santa Tecla, la devoción de Santa Tecla, el voto, tienen raíces que se detectan también con absoluta claridad desde el siglo XII. Hay además de esta historia que el Tecla guarda una historia que el Tecla contempla. Desde el Tecla se ve muy bien el paisaje y se puede hacer una lectura histórica del paisaje. Se ven los caminos y el paso de las gentes por los caminos. Desde la vía romana, Perloca Marítima, hasta el camino
a Compostela por la costa son perfectamente visibles en un amplio tramo desde la cumbre del monte. Y se pueden recordar los viajeros ilustres, citaleros. Almanzó en su expedición rumbo a Santiago, que remontó el valle del Rosal, después de cruzar el Miño cerca de la desembocadura, o Cosme III de Médicis en el siglo XVII, que camino de Santiago también llegó a Camiña y remontó la corriente del Miño. Todo eso se puede, de alguna manera, recordar desde la cumbre del monte. El nacimiento de las villas en la Edad Media, con la Guardia a un lado, Camiña a otro lado del río, y el nacimiento de la frontera. El nacimiento de la frontera que se puede comprender desde el Tecla como una creación de los hombres en buena medida artificial, porque contemplado desde el monte el curso del Miño no separa, une un ámbito que evidentemente es común. No está mal reflexionar sobre estas cosas en un tiempo de dilución esperanzadora de fronteras, pero también de amenazadora creación de otras. La historia del Tecla es muy rica. Merece la pena reflexionar sobre ella, recordarla y darla a conocer. Es lo que se ha pretendido en parte de la directora. Muchísimas gracias por su atención. Miembros da mesa, público asistente, para mí é un placer estar aquí, fundamentalmente por la singularidade do ámbito do traballo, por Monte Santa Tegra, etc. Non teño moito tempo para extenderme, vou simplemente intentar explicarles o que nos abordamos nese traballo. Básicamente o que intentamos é ser soporte e instrumento do conxunto do traballo, pois entendemos, penso que facilmente todos hoxe, que sin informática poucas cousas se poden xestionar, e a nosa contribución principal foi precisamente esa, non? Sirvo un exemplo. Cerca do 80% das cousas que un busca en Google teñen unha referencia xeoespacial. Quero dicir que a información é importante, se a información lle engadimos coordenadas de precisión, esa información ten un valor maior, non? Entón, o que nos pretendimos co resto do equipo foi crear bases de datos que integrasen o conxunto de información temática do conxunto dos equipos e de outra información publicada. Quero dicir con isto, se escanearon cartografías, documentos históricos, etc. E todo iso está, digamos, nun soporte digital. Non teño moito tempo para entrar nos pormenores de cada unha das cuestións, pero o que están vendo en ese pequeno vídeo animado é un discurrir por cada un dos elementos que están aí inventariados, desde elementos do medio físico, as divisións administrativas, as infraestructuras existentes, os camiños históricos, os elementos catalogados, por suposto, as edificacións, ata as farolas, non me lembro, pero ata 500 e pico puntos de luz. Toda esa información, como digo, está integrable para permitir análisis cruzado con outras capas de información. A mí me gustaría simplemente soliñar que intentamos integrar eso nas unidades de paisaxe do plan de protección do litoral. Ao mesmo tempo se definiron outras unidades de paisaxe para o ámbito do estudio, tanto para a península como para o entorno. Supoño que me podría extender moito nestas cuestións, pero si me gustaría soliñar unha cousa que penso que pode ser importante. O feito hasta aí que é útil na fase de inventario, na fase de análise, na fase de caracterización, na fase de propostas, tamén na fase de xestión, eu penso que podría moi facilmente ser útil unha vez feito para poner incluso na propia web e facelo accesible a cidadáns, visitantes, etc. Hai moreas de información que lamentablemente en moitos casos se quedan nos queixos e, gracias a as tecnologías, se podrían ser utilizadas. Como me encantou o que dixo o director xeral de Patrimonio, dixo xestión territorial integrada. Ese é o reto. O reto é xestionar é coñecemento orientado a acción. A gran dificultade é a integración, como integrar unha cousa tan rica como esta península, donde hai patrimonio, cultura, turismo, medio ambiente, etc., montes veciñais, sociedade civil, etc. Ese é o reto, e por eso isto é único e singular como unidade de paisaxe cultural. Nada máis. Gracias.
Bueno, pois creo que non vou a falar da Promonte porque eu creo que este ano que estamos falando tanto da Promonte a xente xa está un pouco cansa da historia da Promonte, non? O que si vou a referirme é a como está vencellado, ou creo eu que está vencellado a Promonte con este plan. E a máis o fago como guardés. Como a maior parte dos aquí presentes saben, este ano estamos a celebrar o centenario da fundación da Sociedade Promonte Santa Tecla. Tamén este ano, o pasado 29 de maio de 2012, presentouse na Deputación de Pontevedra o Plan Director do Monte Santa Tecla. Sen dúbida alguna, a proposta de actuación sobre o monte máis excepcional que se teña feito en toda a súa historia. E hoxe, 22 de novembro de 2012, preséntase, no lugar da súa aplicación, a Vila da Guarda. É probable que esta iniciativa non teña un camiño doado. Fai 100 anos, a Sociedade Promonte tivo que facer fronte a todo tipo de adversidades, sendo as máis importantes a actitude de algúns contemporáneos os cales recibiron a idea con desdén, con desidia e incluso con oposición por razóns localistas, personalistas ou políticas. Certamente, as adversidades desa natureza só se poden afrontar e vencer se se posúe un espírito forte, asentado nunhas conviccións claras e profundas do que se é e do que se quere ser, en definitiva, do que se pode chegar a ser e cara onde hai que dirixir a mirada primeiro e os pasos despois. Esta actitude é propia de espíritus elevados e aqueles fundadores tiñan. E non só iso, sino que lle transmitiron á asociación que fundaron. O espírito, ese é o espírito de Promonte, sen o cal non se lle poden entender os inmensos logros daquela benemérita sociedade. Xustamente 100 anos despois se nos regala aos guardeses o plan director do Monte Santa Tecla. Como dicíamos antes, a proposta de actuación sobre o noso monte máis excepcional de toda a súa historia e que, sen dúbida, posúe o espírito de Promonte. Por iso, como dicíamos antes tamén, é moi posible que este plan director se atope con similares dificultades coas que se atopou a Promonte, as cales estamos todos chamados a superar polo ben da Guarda. E que está en xogo nada máis e nada menos que a creación dun parque arqueolóxico e paisaxístico único, non só en Galicia, senón en España e mesmo en Europa. Así como a creación dunha gran cantidad de postos de traballo directos e indirectos. Con este plan director, estásenos sinalando o ceo dun futuro económico e cultural a longo plazo. Dirixamos, pois, dende hoxe, a nosa mirada cara onde sinala esa man e non nos quedemos mirando para o dedo. Nada máis, moitas gracias. De forma, como digo, rápida. En canto ás debilidades, o pouco aproveitamento dos seus recursos, van a ver que hai moitos máis dos que podería parecer nunha primeira visión. A calidade das infraestructuras turísticas, e eu lembro dunha vida anterior como subdirector xeral de turismo que unha das queixas máis repetidas era o estado das infraestructuras turísticas do Cumio do Monte, a perda progresiva de valor cultural e turístico, a charla co alcalde, pero con cada un dos membros do equipo co que fomos debatindo sobre isto, a falla dun órgano que coordine todas as intervencións no monte por a cantidade enorme de competencias que lle afectan, a inexistencia dun planeamento urbanístico ou patrimonial actualizado para respostar ás necesidades actuais e unha presentación museolóxica e interpretativa insuficiente. O plan nace, ademais, antes das últimas reformas. En canto ás ameazas, o desorden das intervencións, lóxicamente, o estado de conservación dos restos arqueolóxicos, a invasión de vehículos rodados, as fotos en algún caso son dramáticas, o aumento de destinos competidores, porque a competencia en turismo ahora é con todo o mundo en calquera sitio, o estado do monte e o risco de lumes, un risco serio que hai que valorar, e o descenso continuado do número de visitantes. En canto ás fortalezas, a condición territorial, da que veñen de falar Hermelindo, Rafael e indirectamente Joaquín, a extensión e calidade dos restos arqueolóxicos, seguramente bastantes máis dos que coñecemos hoxe, a propia disciplina arqueolóxica, o Monte Santa Tecla explica como ninguén como foi, como é e como pode ser a arqueoloxía, a complexidade e a riqueza dos valores patrimoniais e etnográficos, o número importante de visitantes, ademais da perda
que estamos a relatar, e o programa de animacións e festas e romerías de tal xeito que tedes unha festa por mes, se me descuido, non? Oportunidades. A fronteira sigue sendo unha gran oportunidade, ainda coa nova perspectiva europea. A franxa costeira, que se multiplica na condición da trega, nesa condición original de ínsula que todos aspiramos a atopar nun plano máxico que aparece debaixo dun arquivo. A inclusión da experiencia, a cantidade de cousas que se podrían facer, que se poden facer no trega, as que todavía se nos teñen que ocurrir. A historia das actuacións da sociedade de Promonte, que a nos ten engallolados. A propiedade dos montes veciñais en Mancomún e tamén da entidade local menor. E despois as lendas, mitos, todo o que é o patrimonio inmaterial. O resumen de todo eso, por ser concretos, hai unha clara perda de valor de monte nos últimos anos, hai unha necesidade dun plan de xestión, de un criterio, de un camiño, de un rumbo, dunha maneira de facer as cousas, e o reto para nós resúmese en pasar da comprensión de monumento a paisaxe cultural, en pasar do retablo ao conxunto, da igrexa ao conxunto, do castro ao conxunto, de non falar do castro sino falar da península, de non falar da pedra sino falar da paisaxe. Eso, que é relativamente fácil de decir, é moi complexo de xestionar, e para iso pretende facer unhas propostas o plan, e entramos en propostas. A primeira, imprescindible para ir adiante, é que haxa unha visión de conxunto da península do Trega. Falaba César Portela no ano 86 de superobxecto espacial, a nos vale o seu nome. Hai que velo en conxunto. E iso significa a recuperación do interese científico, de valores, de visitantes, mostrar a complexidade e magnitude do lugar, implicar as diversas axentes, propiedades e competencias, e propoñer para ele unha comprensión, interpretación e xestión integrada, que xa se falou nesta mesa. Como se podería articular sobre o territorio físico? Nos propoñemos como 4 estadios para esa visión integrada, o 0, 1, 2 e 3, que numeramos aquí, e que lles paso a explicar de forma breve. Primeiro estadio, unha área de chegada, unha porta do Tegra. Na zona da actual inicio da estrada, entre o que é a estación de autobuses sin uso e o que é o arranque da estrada, nos propoñemos que esa seña a chegada principal pola conexión futura que terá coa nova vía rápida, ou como se chame agora, de circunvalación, que integre os valores patrimoniais do Castro da Forca, do museo, centro cultural, etc. O aproveitamento dos espacios públicos existentes que se aglomeran desde o centro de saúde aos colexios, estacións deportivas, etc. A posta en funcionamento da estación de autobuses e un aparcadoiro conectado con ela, e crear novos equipamentos e servicios hoteleiros e de restauración neste ámbito de chegada. Aos pés do Montes teríamos, por tanto, unha nova área de recepción con museo de entrada, no que as informacións fundamentais da visita que se vai a realizar se imparten nese museo, e a sede central dese museo que despois vai a ter 2 pequenas salas ao longo do monte. Tamén estarían novos equipamentos, e neses equipamentos estamos a falar dun novo equipamento hoteleiro e dun novo equipamento de servicios. Como desenvolvelo? Insertalo no Plan Xeral de Ordenación Municipal por medio dun convenio urbanístico ou da figura que o sustituye no seu caso. Segundo punto, a paisaxe do Monte Santa Teresa. Lembrolles a enquisa, lembrolles as demandas dos visitantes. As vistas sería o primeiro valor do conxunto, as vistas, a paisaxe, o desde e como se ve. Ese espacio paisaxístico fronteirizo singular que sigue a ser o Trega, esa escala dende o Esteiro, a Foz do Miño, a península, ao monte, que se pode percibir, e o territorio entendido como un paisaxe cultural. Por iso, o que propoñemos é que o primeiro elemento de chegada sea ese espacio do original restaurante Jurado de Palacios, do que atopamos os planos originais gracias a don Antonio, como a moitas outras cousas, ese espacio do restaurante Jurado xe convertido en Masar, que recupere o papel adicando a espacio de interpretación da paisaxe, porque desde aí se pode percibir unha gran parte del, verán despois unhas fotos, ademais aplicadas, e que ese seña o punto de chegada, contar o conxunto do territorio. Promover ademais unha declaración de paisaxe cultural europeo. Si se acadou o Edén, que parecía bastante máis difícil, por que non esa condición? A rede de sendeiros, hai que pensar que temos máis de 25 km de sendeiros identificados no traballo de Sacociz e en outros que poderíamos estar xogando con eles. A condición dos miradoiros do Trega, pero non do Trega fora, senón cara ao Trega, por exemplo, ese que teñen aí fora. As posibilidades de Camposancos Vello, sobre que fixemos algunhas conversas con empresas do sector e coa Agader, como comentaba o director xeral, en canto a súa reutilización, ou valorar outros sistemas de transporte colectivo dos que falaremos cara ao cumio. Segunda parte, a construcción desa paisaxe, o que se chamaban as casas dos modos, os valores arqueolóxicos, o castro. Ese patrimonio arqueolóxico complexo do que nos vai a falar dentro do momento Luís,
os petróglifos, a Citania, as vilas romanas, as vilas medievais, a granxa, etc. A delimitación, a excavación da forca, a restauración, un plan de investigación, interpretación e conservación dos xacementos, dos de que lle pediría a Luís, de Terra Arqueos, o noso colaborador arqueólogo, que nos dera unha breve pincelada. Por favor, Luís. Encargarnos a nos precisamente a valoración un pouco dos restos arqueolóxicos, que é unha das elementos fundamentais do río Monte de Santa Tera, non é o único, evidentemente, como estamos falando, sino que se trata de un conxunto tremendamente interesante. Respecto ao noso traballo, consistiu en unha valoración en tres direccións. Por unha parte, a dimensión do xacemento, valorar os límites da dimensión correcta que ten o xacemento. Se estuveron falando máis ou menos de 12 hectáreas ou así, estamos a falar prácticamente do doble de extensión. Nos traballos valorouse a súa distribución, a vese que o xacemento chega prácticamente á desembocadura do río, o cual convirte en un xacemento moitísimo máis potente do que teníamos pensado hasta ahora. A outra dirección desa dimensión habría que facer, propoñemos unha serie de intervencións en relación aos límites, tanto facendo moita hincapé no que é o tema da delimitación das murallas, que hoxe en día están bastante transformadas no sentido de que cando se sube o monte prácticamente non se sabe se estamos entrando ou saindo do propio xacemento. Entón, eso é unha cuestión a corregir bastante interesante para o propio turista e a propia xente en que lugar está o xacemento. Por outra parte tamén, si os propios restos arqueolóxicos fixemos unha valoración para intentar recuperar ou ver como se pode recuperar eses restos arqueolóxicos. Como ben decía antes o señor alcalde, os restos arqueolóxicos e as intervencións xa son, sobre todo as excavacións, son xa desde fai moitos anos. Entón, hoxe en día temos aí os restos que están tratados de moi diferentes maneiras, co cual ahora mesmo fixemos unha proposta dunha planificación dos diferentes sectores cunha valoración económica para que, en vista de como está hoxe en día a cuestión económica, pois para poder incluso intervir no xacemento en diferentes fases, zonificando os restos arqueolóxicos e dándolle un índice de prioridades, porque hai sectores do xacemento que están moito máis deteriorados que outros. Por outra parte, tamén a valoración fíxose en relación á difusión e posta en valor desos restos, porque non hai que contar que só son, estamos a falar dun xacemento arqueolóxico, un conxunto arqueolóxico máis ben que vai desde o final do Ronza hasta prácticamente todo o que lle compete en Egipto, porque temos que decir que chega hasta a actualidade. Entón, ese conxunto arqueolóxico, petroglifos, restos romanos e demais, pois merecen unha posta en valor e unha difusión de conxunto. Darlle, sobre todo, o seu significado, porque estamos a falar de que se ten esa dimensión o xacemento en base a unha explotación de recursos bastante interesante, como as explotacións auríferas do río Miña, etcétera, que de momento están como moi pasando desapercibidas. Entón, ahora mesmo simplemente decimos eso. Eu creo que despois se tedes alguna pregunta en relación co tema da arqueoloxía dos restos da restauración, pois... Forestal pase a ser a sala dese conxunto museístico adicado exactamente ao castro, porque está sobre o propio castro, porque permitiría para o seu desenvolvemento excavar, interpretar e incorporar novos elementos. A terceira pata teria que ver coa divulgación dos valores que falamos antes, e esa é a Sociedade Promonte de Novo. Excavación do castro, reforestación, divulgación, promoción, esos son traballos que eles fixeron e dos que nos aprendemos para levar adiante outras propostas. As infraestructuras, os materiais, a dotación de infraestructuras culturais, etc. Por ello propoñemos que nese centro cultural, o que se propón reconvertir en museo e punto de acceso ao conxunto, haxa unha sala específica dedicada a Promonte, e que, tal como propón o PAN, con ocasión do centenario, dos materiais recollidos neste plan director, moi abundantes e de moita calidade, como tamén sei que fixeron no Concello, se pode elaborar unha exposición permanente sobre a Sociedade Promonte que este en soporte físico e en soporte digital na web. Eso permitiría ter memoria da sociedade, permitiría trascender o que o centenario e a celebración.
Pero na divulgación interven tamén a parte turística e por eso pensamos que sería necesario a reconversión e a renovación deses servicios turísticos, comezando polo hotel, que mantén as características de diversas edificacións, pero pensamos que é netamente millorable, os restaurantes, as tendas, etc. Para iso hai unha proposta clara de intervención, como decía o director xeral, a nivel de anteproxecto, definindo volumes, usos, servizos, etc. Tamén a incorporación de novos servicios para o conxunto das actividades que, como decíamos, pode acadar o Trega, das distintas experiencias. E iso ten que ver con espacios para obradoiros, con nenos e con xóvenes, como xa vides traballando neste último ano, pero tamén servicios básicos como aseos, etc. Ou unha proposta nova que é un campamento juvenil, un camping, que pode ter uso por xente nova, pero tamén por calquera tipo de usuario, cliente, etc., que vades ver onde se propón despois. A área de chegada, que dixemos, información, servicios, transporte, e tamén, porque non, xogar cos recursos da zona, que son as festas, as actividades, as tradicións, desde a do voto, clamor, etc., hasta a creación de novos produtos. Sin olvidarnos do Edén, do que falaremos. Como se leva eso ao plano? Sobre un mapa do conxunto do monte, sobre a parte do monte teríamos no cumio, as propostas serían a reforma do hotel, para poder, mantendo as plazas existentes, asumir novas categorías ou unha maior cualificación, a reforma e reconstrucción do restaurante, unha sala dedicada a paisaxe no que era o restaurante panorámico Jurado, actual Masat, o traslado das antenas e o uso dos socalcos para servizos, depósitos de augas, lumas, instalacións, accesibilidade, etc. As plazuelas, especialmente este espacio que para nós é moi singular, nas fotografías antiguas ten moita máis presencia que na actualidade por culpa dos eucaliptos, pero eso que nós algunhas veces chamamos la silla del camello, por esa doble visión que ten do mar de fora e do mar de dentro, é un espacio moi singular, do que ademais temos a sospeita, coa axuda de Luís, de que nos quedan restos da muralla do Castro que foron soterrados baixo a estrada. Ese espacio sería un dos grandes espacios, pero tamén o novo espacio de chegada, a entrada ao espacio do cumio, e tamén o espacio que se propón na rehabilitación, excavación e integración do entorno da Casa Forestal. En na Citania, algunha das cousas que xa comentaba antes Luís, como é restaurar os bordes, saber onde empeza e onde limita o Castro, completar unha vivenda que, como xa nos veñen de contar nestes últimos meses, non é un só círculo dos teitados que temos, sino un conxunto delas, e integrar a nova sala do Castro que propoñemos ubicar na Casa Forestal. No que lle denominamos a Faldra, en Chans, propónse un punto de saída de todos os roteiros, un parque deportivo que complemente o campo de fútbol e un acampamento de turismo, no espacio agora ocupado polo campo de fútbol da Comunidade de Montes de A Guarda. Pensamos que 7 campos de fútbol no entorno son suficientes e que quizá prescindir de un para outros usos non estaría de máis. Ademais deso, hai propostas para aparcadoiros, actividades, digamos que Chan sería o foco das experiencias que se poden levar a cabo no Monte Trega e no seu entorno. E tamén a área provisional de chegada na primeira fase que propoñemos de implantación de outros sistemas de transporte e uso. A estrada para que se propón unha reforma debe servir ao mesmo tempo para levar as instalacións, auga, rego, cableado de instalacións, datos, para permitir que os servizos que se podan ofertar teñan a calidade precisa. E o P, o que comentábamos ao inicio, a excavación do Castro da Forca que ven demandando o noso colega arqueólogo provincial de Pontevedra desde fai moito tempo para completar os seus traballos, pero tamén esa área de acollida de visitantes da que falamos antes é a conversión do edificio do Centro Cultural con novas edificacións complementarias no gran elemento de chegada no que nos dé esa visión xeral de todos os patrimonios que hai no monte, paisaxísticos, arqueolóxicos, turísticos, culturais, a promonte, e que faga de porta de entrada para o resto. A estación de autobuses, a casa asilo, estas serían as propostas principais. Outro dos retos que tiña encargado o traballo, porque o traballo tiña moitos encargos, outro tiña que ver coa delimitación. Falábase de un gran parque cultural musealizado, elevábase desde o ano 93 que nos seipamos intentando buscar unha delimitación a ese espacio. Esta confluencia ou suma de valores facía moi difícil identificar un entorno. Nos propoñemos traballar nesa delimitación usando e complementando distintos conceptos, o patrimonial, o paisaxístico, o natural. Desa maneira, o que se chega a propoñer é que despois de pasar tantos anos discutindo, por que non tomar a estrada como elemento de referencia e o borde interior da estrada como elemento de límite do espacio cultural, do espacio patrimonial e castrexo. Porque esa estrada, ademais, está facendo un papel non só de límite xeográfico, pero sobre todo de límite visual. Ten moito que ver coas scenic roads, coas estradas estas paisaxísticas que estudian
os nosos compañeros americanos nos parques nacionais, nos parques naturais, en canto a que se debe ver e como se debe ver. Por eso pensamos que a proposta que debe deixar esta liorta histórica de máis de 15 anos de onde está o límite, ao noso entender, debería ser o interior. En canto ao ámbito de protección do patrimonio cultural, xa hai unhas bandas de protección que son as que ven aquí, derivadas de proteccións naturais, de espazos naturais. O que propoñemos é que eses espacios naturais, que conforman o conxunto da Península da Outrega, conformen outra área de protección, que sería a área de especial interese paisaxístico, que xa existe de facto polas proteccións naturais e que sería o espacio de colchón do espacio monumental. E por último, outra que sabemos que a longo plazo, pero que non deben perder de vista, que a fundamental do Trega, que é esa condición máxica e territorial. Hai un Trega definido por esta maravillosa foto de Mónica, que nos acompaña, outra integrante do equipo. Esa foto que ven desde lonxe, no que agroma a M, outra vez, é unha proposta que nos consideramos clave, que esta área, como ninguna, é merecedora desa condición de paisaxe transfronteirizo, que recolle a lei e que debería ser a base dunha aspiración superior do Trega que comentaremos ao final. Pero esa idea de delimitación dunha paisaxe transfronteriza que ven das lendas, das condicións territoriais, dos 7 picos, dos castros, de outras historias que, se tuviéramos máis tempo, comentaríamos.